Son Guillermina, veño acompañada das miñas compañeiras tamén da USC. Nós e os nosos grupos formamos parte do Living Lab de Galicia, de Rustic. Em, a miña presentación a que chamei o enfoque multiactor para apoiar a implementación das aldeas modelo, eh, chameino así precisamente porque dentro do noso Living Lab pois nos centramos en apoiar en que maneira a implementación destas aldeas. Entón, xa fixo Simón esta introducción do proxecto, pero para volver a dar a introducción un pouco tamén por si quedou algo por aí pendente, pois o Rustic pretende capacitar as comunidades rurais en relación coas entidades políticas para poder mellorar a implementación de estrategias, iniciativas e políticas cara a transicións nas áreas rurais. Estas transicións clave que se denominaron en Rustic, unha vez saliu esta call da que falaba tamén Simón, son, por un lado, transición socioeconómica, transicións fronte ao cambio climático e o cambio no ambiente e a digitalización. Como comentaba tamén ela, somos 14 Living Labs ao longo de diferentes países por toda Europa. Pois o noso está aquí en Galicia. Nós antes no trianguliño, que me olvidaba agora de comentalo, pois nos situamos un pouco entre ese link da Strong Policy Link, no? E xenerar nova data, digamos. Pero así foi como xurdiu Rustic, como dixo Simón, pero como xurdiu o Living Lab de Galicia. Pois o noso contexto, que é posible que moitos xa coñezades, ou mellor a xente que está online non coñece tanto, eh, que Galicia é unha entidade, é unha rexión que abarca a metade das entidades de poboación de toda España, en concreto 30.000 entidades de poboación, pero delas 9 de cada 10 teñen menos de 100 habitantes. Ademais, nos mostra tamén que o 75% da poboación se concentra somente nun 20% do territorio, que é o eixo atlántico. Sin embargo, 2/3 do total da nosa poboación é propietaria de terras. Hai moitos propietarios que igual non están vencellados ás terras que poseen, e isto é debido en moitas ocasións a un proceso de desagrarización acusado nas últimas décadas, que levou a cabo a que a vexetación nas proximidades dos núcleos, non sei se vedes por aí, fora aumentando, e isto fose aumentando consigo o risco de incendio nas zonas onde hai unha interface urbano-forestal ou hai conexión entre as zonas habitadas e as zonas forestais. E que ademais se ven agravadas nun contexto de cambio climático, con períodos de extremos entre chuvias e altas temperaturas, etcétera. Entón, neste contexto, as persoas que forman parte do Living Lab de Galicia se preguntaron como se pode facer para conciliar que as propietarias da terra que haxa esa conciliación co uso das súas terras. E que implicacións podería ter isto? Para elas, para as propietarias da terra, para o desenvolvemento económico das comunidades rurais e para a prevención do risco de incendios. Ou a redución. Aquí podes ver o que vos comentaba agora, isto é nunha das aldeas nas que se implementou, nas que tratamos de implementar o noso experimento, que é a aldea de Infesta, que se pode ver perfectamente como a interfaz forestal colisiona, digamos, coas zonas habitadas. Tamén, traemos unha imaxe aérea. Entonces, vendo ademais o marco político, o noso Living Lab centrouse na Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, en un instrumento concreto do que xa vos comentei ao principio, que son as aldeas modelo.
que son un instrumento como que trata de dar resposta a ese abandono da terra e a vulnerabilidade fronte aos incendios forestais. Permite que as persoas propietarias das terras poidan ceder as terras e se desenvolva unha actividade agraria nelas para que haxa esa actividade que funcione, digamos, de tampón fronte a algún risco. Agora mesmo hai 21 aldeas modelo, bueno, no momento habían 21 aldeas modelo aprobadas, pero si volvemos atrás e vemos que tiñamos 30.000 núcleos de poboación, que pasa si de repente todas as aldeas modelo, todas as aldeas queren ser aldeas modelo ou hai posibles solicitudes? Cales son as prioridades? O sea, cales serían prioridade? Non funciona. A ver. Está? Bueno, estas son as aldeas modelo aprobadas. Aquí tamén se pode ver un pouco, situar para aquelas persoas que igual non situaran aínda onde está Galicia, tiven que poñer un mapita antes ao mellor. Bueno, pois, para isto aplicamos do que vimos a falar, non, un pouco o enfoque multiactor dende a USC. Fixemos entrevistas con Agader, que é a Administración Rexional, e con Traxatec, que son os responsables da aplicación técnica deste instrumento. Se fixeron visitas de campo ás aldeas de Infesta e de Pedrosa, que que eran xa no seu momento aldeas modelo a aplicar. Se tivo información cualitativa moi importante, sobre todo para coñecer cales eran as motivacións das persoas para aceptar este tipo de medidas de xestión territorial. Entonces, o que se decidiu foi facer un sistema de axuda a decisión multicriterio que inclúe información cuantitativa para poder determinar cales serían esas aldeas modelo prioritarias. As variables foron discutidas tendo en conta as entrevistas, foron discutidas co persoal de Agader e de Traxatec. E, bueno, estas variables que vos indico aquí, bueno, pois son positivas si favorecen a implementación da aldea modelo, e negativas se non a favorecen, ou se a implementación sería máis complexa. O criterio que se utilizou un pouco para decidir estas variables era que tivese o potencial coste-efecto e o impacto. Un pouco, o que nos permitiu a implementación do sistema de decisión e a desenvolvemento das entrevistas foi que había aspectos negativos dentro da poboación, como a falta de confianza na administración pública. Moitas veces a xente sinte que a administración pois pode ser así un ente un pouco non coñecido. Aquí en Galicia, pois, bueno, en moitas partes do mundo hai moito medo a perder a propiedade cando se establecen este tipo de instrumentos que non é o seu obxectivo, pero bueno, que eso sempre está aí, pero tamén porque hai un apego á terra, por moito que este abandonada, etcétera. Entón, o propio traballo coas entrevistas e o traballo de campo permitiu que poñer en contacto directo e frecuente a poboación local e que houbese unha maior facilidade de interacción entre a poboación e as entidades públicas. Bueno, ademais vían como os traballos empezaban a implementar dentro da implementación das aldeas modelo, e isto tamén axudaba a que houbera máis aceptación. Polo tanto, bueno, pois ao final conseguimos obter unha ferramenta robusta que incluía eso, información cuantitativa, non inclúe información cualitativa das entrevistas en sí mesmas. Conseguimos tamén achegar a investigación e a administración en traballo conxunto.
Bueno, aumentar a transparencia a través do proceso, traballando tamén coa xente. Axudamos bueno, que isto axuda a aumentar a confianza das persoas nos procesos e obtivemos un resultado que ademais pode ser reaxustado ás necesidades das partes. Ao final conseguimos, pois, un DSS que o que nos axuda é o traballo técnico, darlle menos, bueno, que a información, teña menos peso e o que teña máis peso ou que consigamos utilizar máis tempo o traballo de campo e o traballo coa xente. Bueno, nada máis. Si tes algunha dúbida ou calquer cousa, non sei se son agora as preguntas ou se facemos todo. Temos todo de seguido e as preguntas ao final. Vale, pois Tanto para online como presencialmente podes levantar a man e xa abrimos o debate. gracias. Yo me poño aí. Presentación non son personas, non? Oxe, como é evidente non son merced, así que tamén traballamos do explicar un pouquiño o proxecto granular, máis escuitado. Tipo Britney Spears que decían, non? Ahora? Sí, creo que ahora mellor. Vale. Por onde iba? Vale, sí. O proxecto granular é o proxecto paralelo ao proxecto hermano de Rustic. É coordinado no noso caso por Montpellier. Ahora o granular está, digamos, rematando, está no último ano, pero tuvemos a suerte de ganar o seguinte communities, que neste caso pues, a lideramos nós, desde a Universidade de Vigo, e que pues, estamos intentando facer unha implementación máis real, non máis real, pero sí máis aplicada ao territorio dos coñecementos que adquirimos en granular. Por lo tanto, pues, nos permitiu pues, desarrollar unha das cousas que vou a presentar aquí. Vale, pois vou a explicar un poquinho que é o... Pero eu creo que me escuitan, Vou explicar do Rural Proofing, porque nós o que fixemos foi hacer a nosa investigación, coa nosa investigación o que fixemos foi facer un análise Rural Proofing da investigación que estábamos facendo. Creo que pode ser un poquinho diferente e interesante tamén. E despois as fases do Rural Proofing no granular. Vale, en primeiro lugar, explicar un poquinho, bueno, creo que é mellor explicar primeiro como se articula o proxecto granular, como Rustic tamén se articula con Living Labs. Nós temos 7 Living Labs en toda Europa e 9 Replication Labs. Non sei exactamente por qué, pero máis ou menos Europa Occidental pues, temos os Living Labs e os Replication están en Europa do Oeste. Non? Vale, no que é o caso do noso Living Lab, é un Living Lab total e absolutamente anárquico, pero con orden, porque temos unha variedade de socios moi amplia. Traballamos evidentemente con centros de investigación, con administracións regionais, provinciais e locais, moito con algúns concellos rurais de Ourense, evidentemente coa Diputación de Ourense, pero tamén é interesante que estamos traballando con actores rurais, con xente da cultura, facendo métricas e investigacións específicas reais. Isto requiere concentración. Investigacións específicas reais utilizando
outputs, digamos, culturais. Por exemplo, estamos traballando con Rubén Ríos, que é un actor galego, que ten un montón de entrevistas con xente maior, que o envellecemento é unha dos tópicos do noso Living Lab. El fixo horas e horas de entrevistas a xente maior, e nós o que fixemos foi facer unha metodoloxía de análisis cuantitativa das palabras que máis usan as persoas maiores, e en base a iso, pues, temos unhas serie de clasificacións e características e obtuvemos cales son aqueles elementos que máis lle interesan ou que máis sinten necesidade as persoas pois máis de 85 e 100 anos. Vale? Polo tanto, tuvemos, por exemplo, información de que o que máis valoran é o aspecto social, creo que xa tamén era evidente, pero moito tamén todo o que teña que ver coa terra, co territorio e a súa capacidade de seguir interactuando co territorio. Bueno. Nós temos cada Living Lab no proxecto granular ten unha serie de topics que non son preasignados, sino son asignados unha vez que inicia o proxecto en base ás necesidades que traballando cos socios locais o Living Lab decide. No noso caso foron o envellecemento, traballamos sobre todo na provincia de Ourense. Hai que ter en conta que Ourense, Zamora, Trás-os-Montes, o noroeste peninsular é a segunda área non máis envellecida, sino máis longeva de Europa, despois da Alemania do Oeste, vale? A nivel macro, a nivel pois, unha región amplia, entón, pois, evidentemente, non o envellecemento, eu creo que a longevidade era o aspecto esencial. Despois, a gobernanza electrónica, que estamos traballando con elementos de gobernanza electrónica para persoas envellecidas ou longevas, e despois tamén cuestións ambientais, ainda que máis transversalmente, como poden ser incendios forestais ou outro tipo de riscos que afectan tamén a este tipo de colectivo. Vale, ahora sí. Que é o rural proofing? Que é unha das investigacións que está facendo Granular. Esta é unha traducción ao galego feita onte por ChatGPT, así que o que rápido, esperemos que este ben, pero que é da propia comisión. Vale. O rural proofing significa revisar as políticas a través dunha lente rural para que estas políticas sexan axeitadas e útiles para aquelas persoas que viven e traballan nas zonas rurais. Na práctica consiste en analizar para as políticas que están a elaborarse os impactos e implicacións reais e potenciais. Positivos ou negativos, directos ou indirectos, vale? E demás, vale? Hai unha cousa que non me gusta moito desta definición, ou polo menos da traducción, é que isto de que se están a elaborar, sí, pero tamén unha metodoloxía para analizar as que xa existen para ver se realmente teñen ese enfoque rural. Vale? Entón, pois, ten esa dualidade. Nos co Rural Proofing, no un workshop que fixemos ano pasado, fixemos un traballo cos nosos socios locais, nun evento que fixemos, e intentamos proporlles á comisión unha palabra que se traducira ao galego e o español sobre o que sería Rural Proofing, vale? Porque é un concepto anglosajón que está bastante de moda en Bruselas e en Londres, pero para nós nos suena un poquito a chino, ¿no? Todos opinaron que é verificación rural, na medida en que é verificar se realmente o que estamos facendo é útil para o rural, o cal non é para nada sinxelo. Bueno, unha pequena aporte desde Ourense cara a Bruselas. Teño que apuntar aquí. Vale. Vale. No. Vale, como decía, temos sete Living Labs e 9 Replication Labs. Ao principio do proxecto, cada Living Lab elige unha serie de prioridades que supostamente, pois, como realmente abarcamos gran parte de Europa, non se mira ben, sinto moito, pero vou a leelo agora, que se representan pois, aquelas necesidades ou aqueles elementos que son máis importantes para o conxunto europeo. E despois fixemos un cruce entre os Living Labs en relación ás súas necesidades ou aos seus intereses, porque evidentemente a disparidade entre necesidades ou tipos de rural en Europa é moi amplia, pero incluso a dificultad que temos, non no granular, seguro que no rústic ou en outros
en outros proxectos e que incluso coincidindo as nosas realidades son tan diferentes que é difícil articular iniciativas conxuntas. Eu vou a poñer o caso do noso Living Lab, que está cruzado con Escocia, está cruzado con Suecia, por dispersión territorial, envellecemento e demais. Vale, para nós o que é dispersión territorial, para os suecos é que aparte da Laponia sueca debe ser como Manhattan, claro, porque para eles unha hora en coche para ir a cualquier sitio pois é o normal, pero para nós é afastado, non? Pero bueno, o que decía, pois cada Living Lab temos o Living Lab francés, italiano, holandés, polaco, español, sueco e escocés. Pois algunhas das prioridades son mobilidade, turismo e biodiversidade, cadenas de valor, ecosistemas, servicios ecosistémicos, turismo, calidade de vida, agri-food, cadenas de valor da industria agroalimentaria, no noso caso que serían demografía, riscos ambientais, nos aquí poñemos forest fires, pero bueno, e gobernanza electrónica, e despois o Living Lab escocés, co que estamos traballando bastante, que eles teñen o rural proofing, rural diversity e tamén cuestións do que é o rural compact. E despois os suecos non están aí porque no seu momento non lo eligieron, pero bueno, os lo digo yo, que é dispersión territorial. Vale, como funciona isto? Pois basicamente o que se fai no proxecto é os Living Labs, que generan unha serie de información, unha serie de indicadores. Eses indicadores, en base a unhas determinadas políticas, se pasan polo enfoque rural proofing, con a metodología rural proofing que ECORIS, que é a entidade coordinadora do rural proofing, desarrollou, cunha serie de metodologías, Excel e demais, e análises. Despois, con esa información filtrada e con eses outputs se pasa é un dos elementos que aporta a creación da brújula rural, ¿no? Que será entregada, pois, supoño que a finales do proxecto tamén a comisión para que supuestamente pois sexa na nova brújula para ver por onde poden ir as novas políticas rurais europeas. Vale. Ben, agora vou a contar un pouquiño o que fixemos nós e como aplicamos a rural proofing. Outra das nosas principais investigacións no proxecto foi traballar con sistemas de teleasistencia para persoas maiores. Supoño que sabedes o que son. En lo básico de todo es un botón que si tienen un problema le dan al botón, hai unha llamada e si realmente necesitan axuda, pues vai alguén a buscar. Vale. Este sistema que pode parecer como se diría, moi simple, ten complejidade de fondo e ademais ten un bo elemento de que genera moitísimos datos, porque temos que pensar que para un mes normal o mellor hai solo chamadas de emerxencia en Ourense, na áreas rurais de Ourense pode haber 1.500 chamadas, vale? Iso se pode segregar territorialmente, por picos horarios, por picos de diferentes tipos, vale? Se pode segregar por género, por cuestións socioeconómicas, ambientais, etc. Vale? Vale, nós con iso sacamos unha serie de indicadores, vale? Que era o noso traballo en sí mismo do Living Lab, con iso pues, planteamos unha metodología replicable ao que sería o proxecto para outras Living Labs e para outros Replication Labs. Pero o que nos parecía tamén moi superinteresante é non estamos traballando en isto e vamos a aplicar a metodología rural proofing ao noso traballo. Vale? Primeiro, que tuvemos que facer identificar a política e a iniciativa. Vale? Nos tiñamos a cara a teleasistencia. Vale? Pero non é tan fácil. Non é tan fácil decir, vale, non estábamos traballando cos datos da Diputación de Ourense, pero o primeiro que hai que facer é entender a legislación de fondo. Cando estamos traballando sobre unha política concreta, nos traballamos con la parte final, que son os datos, pero para o rural proofing hai que lerse a normativa, hai que entendela. Foi todo un reto entender como funciona a teleasistencia solo en Galicia, que o reto ahora é explicarlle aos Replication Labs como lo funcionan aquí, para que ellos puedan entender como replicarlo ali. Vale, en Galicia xa tuvemos a cuestión de que
e isto é superinteresante por rural proofing, en Galicia hai, a Xunta de Galicia ten un sistema de teleasistencia que vai por dependencia, vale? Despois, os diputacións teñen un sistema de teleasistencia paralelo, se coordinan máis ou menos, pero paralelo, que é para concellos de menos de 20.000 habitantes, e despois as cidades, como pode ser Ourense, ten o seu propio sistema de teleasistencia paralelo tamén para as persoas que viven na cidade. Cada unha destas tres entidades subcontrata a unha empresa para a implementación, análisis de datos, bla, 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 chamadas, etcétera, etcétera. Vale, por lo tanto, hai que facer un mapa de normativas, leerse las normativas e demás. Vale, primeiro nos dicen, é rural proofing? Pois é super curioso, é super difícil tamén decir se é rural proofing porque, por exemplo, coa normativa que nós estábamos usando, que é a da Diputación de Ourense, é unha normativa exclusiva para concellos de menos de 20.000 habitantes, lo cual é todos os concellos de Ourense, menos Ourense, claro. Entón, por esa regla de tres, como los 20.000 está en la lei española de que a partir de aí pues, é rural, vale, tiene un enfoque rural, pero en sí mismo la normativa non tiene ninguna cuestión rural. Entón, el rural proofing sempre é difícil, ¿no? Por lo menos a primeira vista. Entón, o que nos foi super útil é a metodología que creou Ecoris para, paso por paso, ir analizándola e despois chegar á conclusión, vale, sí, é rural proofing ou non é rural proofing porque tens que contestar un montón de preguntas, un montón de indicadores, e despois, en base a cousas concretas da normativa, despois te sale si é rural proofing ou non é rural proofing. Bueno, entón, pois, bueno, decirvos que toda esta metodología está subida na web do Granular, incluso estes gráficos están todo na web da Granular, e o que me parece que ten máis valor, as plantillas que todos os librados tuvemos que cubrir paso por paso, que foi un inferno, tamén están ali subidas na plataforma e pode ser replicado, descargado, replicado por calquer institución europea ou de calquer lado. Vale, pois só me estou estendendo un poquinho para acabar. O primeiro é hai que identificar a política, non vale calquer política, porque non por lo menos a metodología que se generou no Granular non vale algo que estemos pensando, nos intentámosla facer ou pensamos facelo co sistema de termalismo social da Diputación de Ourense, pero leva 1 ano, 2 anos implementándose, entón pois non hai despois uns datos reales que analizar, entón pois tampouco tiña moito sentido. Ten que ser unha política concreta que desarrolle algo concreto, porque senón o enfoque tampouco ten moito recorrido. Entón pois a identificación non é sinxela, resumir e entender a política, como vos decía, é superimportante, sería o paso 2. E despois evaluar os impactos. Claro, como evalúas uns impactos se a política de do ano pasado? Aínda non tes información para evaluar o impacto desa política, non? E despois, pois, unha cuestión que é compleja para nós, que é outra cuestión difícil para traballar en Europa, porque para nós o paso 4A, que sería disponer dos datos das políticas, para nós é infinitamente difícil, en general é difícil, vale? Porque non é algo que este en aberto, hai que cooperar de forma estreita coas diferentes administracións. No caso holandés, que tamén temos cruces, temos unha das cross visits sobre estas cuestións, o ano que ven eles non teñen estas cuestións, está todo en aberto, é unha plataforma maravillosísima para os investigadores de allí. Entón, pois, neste sentido tamén é difícil, vale? Pero bueno, disponer eses datos e despois xa sería pois, lo mejor de lo mejor pois, facer unha validación do propio sistema. Bueno. Vale, nos fixemos todo isto pois cos datos e a legislación de teleasistencia de Galicia. Vale? E ao final pois, sacamos un output que se está ahora mesmo evaluando para ver hasta que punto é rural proofing ou non o propio sistema de teleasistencia e a normativa, programa e a estrategia. Vale. Bueno, estos serían Vale, serían todos os pasos un pouquiño máis ampliados, vale? Basicamente hai 5 pasos, 1, 2 e 3, máis 4A e 4B, e cada uno de esos pasos tiene unha metodología, con plantillas e procedementos específicos para obter a información. Vale. Este é un exemplo das cousas que temos que cubrir.
tes unha pregunta, tes que ir cubrindo unha serie de información, unha serie de indicadores. Isto é un cachito así de folios así de grandes que temos que facer, vas? Foi un traballo intenso, pero realmente a persona que o coordinou sobre todo en Ecoris, que ahora é alumna nosa na UVigo, fixo un traballo excelente, realmente super potente, e ademais fixo unha versión tamén máis manejable, vale? Porque, bueno, isto é para nós que nos estaban pagando por facelo, pero tamén para outras administracións que non teñan a necesidade de estar pagándolle unha persona para que faga isto durante unha semana, vale? Bueno, pois nada, simplemente vos darvos as gracias e cedo yo a paso ao seguinte ponente. Voume pasar por aquí por adiante. Pois nada, hola, bos días. Son Tania Gesto da Fundación Juana de Vega e hoxe veño presentar, creo que ainda non está aí, veño poñer aquí un pouco a nota discordante porque temos a Guillermina e a Breixo presentando dous proxectos non só financiados polo mesmo programa, senón da mesma convocatoria, non? Entón, teñen esas similitudes, cas súas diferencias, evidentemente, e hoxe aquí veño presentar o outro proxecto, o proxecto Down to Earth, que é, aínda que similar nos temas tratados, nos desafíos, digamos, do rural que aborda, sí que é diferente un pouco tanto na natureza mesma como no enfoque do proxecto, non? O noso proxecto está financiado, como comentaba, por un programa diferente, por un Interreg, en concreto é o programa Interreg Europe, que por se non o coñecedes é un dos Interreg que é financiado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e que está deseñado en particular para fomentar os intercambios de experiencias e a aprendizaxe entre rexións de toda Europa, non? E, sobre todo, é moi en particular entre as autoridades públicas das distintas rexións, porque o fin último, digamos, deste programa é favorecer un mellor uso dos fondos de cohesión nas distintas rexións europeas. Entón, por tanto, mellorar, pois, ao final, as políticas de desenvolvemento regional. Como dicía, é un programa por tanto, moi enfocado nas autoridades públicas, vale? Ou, digamos, cos socios prioritarios aos que vai dirixido pois, principalmente autoridades públicas aos dos distintos niveis, nacional, regional ou local. Aínda que tamén poden participar outro tipo de entidades como institucións públicas, ben sexa asociados pois, a unha autoridade pública ou institucións tipo universidades, se son universidades públicas, e organizacións privadas sen ánimo de lucro, como é o caso da Fundación Juana de Vega, non? Que somos privados sen ánimo de lucro. E outra das características, digamos, outro dos límites que nos marca o programa é que está dirixido exclusivamente a proxectos que son de intercambio de experiencias. É dicir, neste tipo de proxectos non se trata de crear novo coñecemento ou desenvolver novas ferramentas, senón de poñer en contacto rexións de distintos lados de Europa que comparten desafíos que poden ser moi similares e que, por tanto, pois están traballando nos mesmos ámbitos, non? Ver que se está facendo e aproveitar ese coñecemento que xa existe noutras zonas e traelo pois á nosa rexión e, por tanto, facer ese mellor uso dese coñecemento ou desas innovacións que xa foron desenvolvidas noutros lados con fondos moitas veces tamén europeos. O programa cobre distintos tipos de obxectivos, é amplio digamos, no ámbito temático. Os que reciben os principais son o Smart, Green and Social, o sea, unha Europa máis intelixente, unha Europa máis verde e unha Europa máis social, aínda que tamén cubre outras áreas temáticas. Entón, explico isto un pouco tamén para que entendades, digamos, os límites, non? O marco no que nos movemos con este proxecto, non? Como dicía, aínda que é diferente en natureza aos proxectos que presentaron Guillermina e Breixo, sí que é verdad que comparte, digamos,
o sea, vai moi na mesma liña en canto a desafíos do territorio que intenta abordar, non? Aí veume moi ben a presentación de Guillermina, que xa presentou un pouco a problemática que hai, non? En moitas zonas rurais, aquí en Galicia en particular, pero tamén noutras zonas de Europa, non? Temos un desafío que é o despoboamento e o envellecemento da poboación, que en zonas como aquí en Galicia pois leva moitas veces ao abandono ou a deficiencias na xestión das terras, e isto ten consecuencias non só desde o ámbito social, no ámbito social, senón tamén no ámbito pois máis do medio ambiente, máis ambiental, non? As zonas afectadas, as zonas rurais, perdón, vense moito máis afectadas por distintos tipos de, pois de afeccións de degradación ambiental, erosión do solo, perda de biodiversidade, temos posto aquí, e ao mesmo tempo a implantación de solucións innovadoras ou máis prácticas máis sostibles tamén se ve dificultada pola falta, non, de poboación no rural, especialmente pois poboación nova, que moitas veces pois son, digamos, o grupo de poboación, non sempre, pero sí que é verdad que é un grupo de poboación que é máis propenso pois a innovar e a facer cousas novas e a falta deste tipo de poboación no rural pois provoca, é como un círculo vicioso, non? Todo isto fai que as áreas rurais pois estean especialmente expostas a desastres naturais, máis que moitas veces as áreas urbanas nun contexto no que nos movemos de cambio climático, non? Entón, digamos que esta era un pouco a premisa de base que tomamos cando se deseñou o proxecto Down to Earth, e a nosa idea era intentar abordar de maneira conxunta eses dous desafíos que parecen distintos, non? Que parecen un máis social, máis ambiental, pero que en verdade, como vemos, e como explicaba Guillermina moi ben, co caso dos lumes, por exemplo, aquí en Galicia enténdese moi ben, como esa parte social de abandono do rural, de despoboamento, provoca tamén, pois, non sei se me vou meter en dicir que provoca máis lumes, pero sí que é verdade, é un factor no agravamento deses incendios e outras repercusións que veñen debidas ao cambio climático. Aquí. Vale, entón, con todo isto en mente, non tendo en conta a natureza do programa e o tipo de proxectos que financia e os desafíos que nós queríamos abordar, deseñouse o proxecto Down to Earth. Basicamente, o obxectivo, como vedes aquí, que está explicado, é un pouco enrevesado parece, pero en verdad non é tanto, que é eso, intentar mellorar as políticas que a nivel regional de distintos das 6 rexións participantes para identificando e promovendo solucións innovadoras e solucións que xa tuveron éxito noutras zonas de Europa para xestionar, conservar e potenciar o capital natural, reducindo o risco e o impacto de desastres ambientais ao tempo que se xeran oportunidades económicas e sociais para a poboación do rural, non? É un proxecto que está financiado, digamos, entra dentro da prioridade green, da prioridade verde do programa Down to Earth, ou do programa Interreg Europe. Isto, a donde había que señalar ali, non? Paseime. Vale, entón, quen forma parte deste consorcio, deste proxecto? Quen estamos traballando neste proxecto? Bueno, é un proxecto que está liderado desde aquí de Galicia pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e en Galicia participamos tamén nós, a Fundación Juana de Vega, que como comentaba antes, somos unha fundación para aqueles que non nos coñezan, aquí haberá moitos que sí, pero igual dos que están na casa non hai tantos. É unha fundación privada sen ánimo de lucro que traballa pois, basicamente promovendo proxectos para o desenvolvemento rural de Galicia. Vale? Entón, a temática deste proxecto evidentemente iba moi aliñada tamén co tipo de traballo que facemos nós na fundación. Entón, en Galicia traballamos estes dous socios e traballamos en concreto para mellorar a aplicación da Lei de Recuperación da Terra Agraria, que tamén xa foi presentada por Guillermina, así que xa non vou repetirvos o discurso.
Ademais de Galicia, participan neste proxecto outras 6 rexións en distintas zonas de Europa. Non? Temos Alemanha, Necaralb, Alemania, Eslovenia, a rexión de Gorenisca, temos tamén en Grecia a rexión de Grecia Occidental, en Italia temos a rexión de, digamos, o concello de Campobasso, en Rumanía traballamos un pouco máis a nivel máis nacional, porque o socio en Rumanía é a Axencia Nacional de Meteoroloxía, en concreto o departamento que traballa recollendo datos e dando información especialmente dirixida aos agricultores. E a parte temos, como para pechar o consorcio, un socio nos Países Baixos, que neste caso, bueno, pois non, os Países Baixos non participa como rexión, senón que o socio que temos ali é o socio que leva pois, todos os temas da comunicación, non? Entón, como podedes ver aquí, aínda que ao mellor non se distinguen moi ben nos logos, o consorcio, aínda que é variado, sí que ten unha forte componente de institucións, autoridades públicas, non? Ou ligadas á administración de algún xeito. Pois en Italia temos un concello que participa, en Alemanha e en Eslovenia pois temos 2 axencias de desenvolvemento rexional. E despois sí que temos tamén en Grecia unha universidade e, como vos comentaba, en Rumanía pois unha axencia meteorolóxica que está moi ligada ao Ministerio. Entón, é un consorcio non tan multiactor, pero bueno, con unha certa variabilidade. Todos eles traballan con un instrumento político, non vou entrar a dicilos todos, pero sí que é verdad que era un dos desafíos que tiñamos tamén neste proxecto, é que cada instrumento político das distintas rexións é bastante diferente. Temos, no noso caso, pois unha lei, en Rumanía unha estrategia, noutras, en Grecia e en Eslovenia, plans de desenvolvemento regional. Entón, sí que hai unha certa variabilidade e ese era un dos desafíos que logo, bueno, pois xa comentarei tamén cando falemos de que metodoloxía deseñamos para intentar fomentar ese intercambio entre as distintas rexións. E aínda que no consorcio somos eses, e como dicía, hai unha forte presenza da parte máis de administración pública, etc., sí que é verdad que non traballamos sós. Nas 6 rexións que participan no proxecto conformouse xa desde o principio un grupo de stakeholders, un grupo de, no caso de Galicia, como vedes aquí, participan distintas direccións xerais dentro da Xunta, asociadas a distintas consellerías que cubren distintas áreas temáticas. Tamén a Axencia Galega da Industria Forestal, a Asociación de Grupos de Desenvolvemento Rural de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias, co cal temos aí pois, outro nivel máis da administración, as 3 universidades galegas, que temos aí a Academia, a Cámara de Comercio para a parte máis empresarial e, por último, tamén o Observatorio Galego de Dinamización Demográfica. E o mesmo acontece en todas as rexións. Evidentemente non vou poñer o listado de todas as entidades, os stakeholders, non, os axentes relevantes que participan no proxecto, pero este mesmo grupo, un grupo similar, equivalente, formouse nas distintas rexións. Por que? Porque, aínda que o programa está dirixido ás autoridades públicas, sí que é verdade que se entende desde o propio programa, e nós tamén así o entendíamos, que non se poden deseñar ou implementar cambios nas políticas públicas desde un único despacho. É necesario pois, fomentar ese intercambio, esa validación non constante de todo o proceso, ese acompañamento por parte de outro tipo de actores tamén. Entón, estes son, no caso de Galicia, estes foron os seleccionados, digamos que son os que participan, e estas entidades están participando non só digamos, non só como un grupo que está aí designado e punto, senón que hai reunións constantes con eles, cada paso, cada actividade que se fai vaise validando conxuntamente e, evidentemente, despois son invitados tamén os distintos actores deste grupo a participar en actividades pois, de intercambio que temos con outras rexións. Entón,
como traballamos, non? Como deseñamos a nosa un pouco esta metodoloxía de traballo neste contexto que tiñamos marcado pois eso polo proxecto e os desafios que tiñamos de intentar aprender os uns dos outros cando temos unha variabilidade tan amplia de tipos de instrumentos cos que tratamos. Basicamente, como dicía, o obxectivo era intentar identificar esas boas prácticas, analizar por que son boas prácticas, por que funcionaron e ver como isto se pode implementar pois, noutras zonas de Europa. Para iso, o proxecto está dividido como en dúas fases. A primeira, que é a principal, aquí poñemos a fase principal, en inglés core phase, que son os 3 primeiros anos do proxecto, estamos agora no terceiro. Xa rematando na segunda metade do terceiro, así que xa case estamos rematando esta fase principal, que esta é a fase propiamente de intercambio de experiencias. Despois o proxecto consta dun ano máis, donde se fai xa seguimento de eses cambios que xa teñen que ter sido feitos durante esta fase principal. Entón, para a fase principal, aquí sí que deseñamos pois, unha metodoloxía de traballo cíclica, digamos, como tiñamos 3 anos para traballar, entón decidimos abordar como 3 grandes temas, non? Centrarnos en 3 grandes temas. No primeiro ano centrámonos máis na parte medioambiental, os riscos medioambientais relacionados co despoboamento e envellecemento nas zonas rurais. No segundo ano fomos máis á parte, queríamos centrarnos máis na parte pois, de productiva do sector e esas barreiras de acceso que ten a nova xeración de agricultores e agricultoras ou gandeiros e gandeiras en zonas despoboadas, porque a xente nova non se instala ali, cales son os problemas ou as barreiras que se atopan. E no terceiro, que é o ano no que estamos traballando agora, centrámonos máis en aquelas ferramentas que existen para fortalecer o papel das persoas, pois, tanto agricultoras, gandeiras, como xestoras do territorio, que para fortalecer o seu papel na loita climática, non? Que se pode facer para que esa xente que sí que está aí poida xogar un papel ou reforzar o seu papel na loita climática. E como traballamos? Pois, xa digo, dunha maneira un pouco cíclica, cada ano repetimos un pouco o mesmo esquema para os 3 temas que abordamos. Primeiro, o ano comeza sempre con un seminario con expertos, vale? Para que os distintos socios que son, pois eso, para que os distintos socios que non necesariamente son especialistas nos 3 temas, pois teñan ese contacto con expertos a nivel europeo de referencia para ter esa base non de traballo e a partir de aí, con ese coñecemento de base, cada socio, cada rexión céntrase en analizar cal é a situación da súa rexión con respecto a este tema. Non? Faise unha análise tanto de debilidades, fortalezas, oportunidades e ameazas. Faise tamén un análise do marco legal no que nos movemos e onde hai marxe de manobra. Inténtase identificar xa boas prácticas que hai no terreo, porque aínda que non todo, digamos, aínda que hai marxe para a mellora, sí que é verdad que xa hai proxectos, iniciativas que son exitosas e que poden ser replicables pois, noutras zonas de Europa. E despois fais unha serie de propostas tamén de mellora. Non? Entón, xa digo, en cada rexión, o primeiro semestre do ano, os socios conxuntamente co grupo de stakeholders centras en facer esta análise, non? Esta análise interna de como estamos, que boas prácticas temos e como podemos mellorar ou onde temos marxe nós para mellorar. Unha vez feito esta análise, pásase xa no segundo semestre do ano a unha fase máis de intercambio entre os socios. Non póñense en conxunto estes informes, estas análises rexionais e compárase, un traballo que facemos conxuntamente desde a Universidade de Patras e nós principalmente, compáranse a situación das distintas rexións e extraense unha serie de leccións aprendidas e recomendacións que poden despois servir para os socios
para as rexións participantes ou incluso para calquera outra rexión que comparte desafíos similares, non necesariamente ten que estar no proxecto, pero con os mesmos desafíos, pois compartimos esas recomendacións de cara a que iniciativas ou que cambios se poderían facer para abordar de xeito máis efectivo e máis eficiente os desafíos que tratamos no proxecto, non? E todo isto complementase tamén con visitas de estudio. Non só identificamos cada unha as nosas boas prácticas e as poñemos nun informe, senón que unha vez cada semestre que todos os socios viaxamos a unha das rexións participantes para poder ver sobre o terreo e falar cos axentes, cos usuarios finales desas boas prácticas, non? Que antes vimos, que antes se nos presentaron sobre o papel. De feito, xa fixemos as 5 visitas principais, as 5 visitas primeiras, digamos, quedanos a última, a sexta, que será a Galicia aquí en febreiro, e irá acompañada tamén da conferencia, porque cada ano, a finais do ano, digamos, é finais do ano do proxecto, que non é o ano natural, o finais do ano do proxecto é febreiro. Hai unha pequena discordancia, pero bueno, en febreiro é o final do ano para nós. Entonces, en febreiro de cada ano organizamos unha conferencia que vai dirixida ao público máis en xeral, para que todo este coñecemento non se quede só nos socios ou no grupo de stakeholders ou na xente coa que falamos durante as visitas de estudio, senón que poder darlle un pouco de difusión a nivel máis amplo. Por tanto, en febreiro teremos esa conferencia organizada neste caso pola Fundación, que é a quen lle corresponde, pero en coordinación coa axencia, con Agadir, e teremos a conferencia na que presentaremos o informe final do terceiro ano, cas recomendacións e propostas de mellora. E logo o proxecto ten unha segunda fase, que é a fase de seguimento, que para min este é moi importante, pode parecer unha cuestión menor, porque evidentemente o que é o traballo principal de cambio cambios nos instrumentos, intercambio de experiencias e cambios nos instrumentos xa foi feito na fase principal, pero logo ven o seguimento, non? Non só é importante introducir cambios, senón facer ese monitoreo e esa comprobación de que eses cambios realmente están surtindo efecto e son eficientes, que esa boa práctica que vimos no outro lado e imos implementar aquí realmente nos está funcionando. Entón, o último ano é máis xa de seminarios a nivel tanto regional como interregional para ir evaluando pouco a pouco. É verdade que é pouco tempo, porque é só un ano, pero para ir evaluando os pequenos cambios e o pequeno impacto que nese tempo xa puido ter o proxecto. E de novo volverá a haber unha conferencia, esta xa será en Italia, que ao mellor xa non é tan xeitoso ir a Italia para todo o mundo, pero volverá a haber unha conferencia final en Italia para presentar resultados. Vaya, siempre me pasa. Bueno, aí vamos, vale. Entón, como digo, aínda non rematamos, pero estamos xa nesa fase final da parte central do proxecto, non? Estamos ahora mesmo traballando aí coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural para introducir algún novo proxecto no marco da Lei de Terras que poida producir algunha mellora, e os socios das outras rexións están tamén máis ou menos nesa mesma fase. Estamos tamén traballando no terceiro dos informes rexionais con recomendacións para calquera outra rexión para nós e para calquera outra rexión que queira introducir esas melloras. Polo tanto, os resultados que vedes aquí son resultados provisionais, incompletos, os máis importantes, que é esa mellora nos instrumentos e ese impacto na poboación, aínda non nos podemos contabilizar, pero que pequenos resultados podemos dar a toda agora? Bueno, hai máis de 60 entidades involucradas no proxecto que están intercambiando experiencias, porque non só contamos os actores aquí, senón todos eses encontros e intercambios que temos cos socios de todas as outras rexións participantes. Xa foron identificadas 21 boas prácticas, que non son 21 boas prácticas que nós decimos isto é unha boa práctica, non. Son 21 boas prácticas que foron presentadas e validadas por os expertos da plataforma de Interreg Europe, a Policy Learning Platform. Entón,
Foron iniciativas, moitas delas galegas, que foron presentadas ante os expertos do programa, que avaliaron e que aprobaron, están agora dispoñibles na páxina web do proxecto que veredes ao final na última diapositiva. E temos tamén como dous informes a toda hora con leccións aprendidas e recomendacións para promover políticas máis eficaces. Estes dous informes están tamén xa dispoñibles na web do proxecto. Hai, para quen non queira lelos, porque ao final son un pouco longos, todos pecamos deso, pero hai, digamos, resumes prácticos feitos polos compañeiros do socio dos Países Baixos, que fai uns resumes supervisuais e moi ben preparadiños para os que non temos tempo de ler informes longos, e foron tamén xa presentados nas conferencias en Grecia e Eslovenia, respectivamente. E por último, quería rematar un pouco compartindo con vós algunhas desas leccións aprendidas, recomendacións clave que creo que, aínda que estaban pensadas noutro contexto, pero sí que son aplicables para esta sesión hoxe máis centrada neste enfoque multiactor e na importancia do compoñente participativo. Compartir con vós, tres das recomendacións das que fomos extraendo nos 2 anos que levamos xa traballado con anterioridade, e son comuns, son leccións que son ao final un pouco recurrentes, Ainda que os temas que traballáramos foran distintos, sí que é verdad que estes temas volven saír sempre cando analizamos o que funciona e por que funciona. A primeira lección é que se necesitan políticas integradas e transversais cunha planificación estratégica e coordinada a distintos niveis. E isto que pode parecer moi básico, ás veces non é tanto. Cando falamos, sobre todo, desta última parte, coordinada a distintos niveis, falamos ás veces do enfoque multiactor e dicimos, vale, necesitamos actores da administración, das universidades, da academia, representantes xa. Pensamos, a administración, teño un concello, xa me vale. Non, porque, claro, ás veces un representante dun grupo non representa toda a variabilidade que hai dentro dese grupo. E nós témolo comprobado aquí neste proxecto tamén, e por iso hai, digamos, parece que pode haber moita presencia da administración, incluso no noso propio grupo de stakeholders, porque temos distintas direccións xerais, pero é que hai que ter en conta que a administración non é unha entidade única, senón que é un grupo de moitas entidades. E non sempre, xa non digo nos distintos niveis, que o explicaba Breixo antes tamén, poñía un exemplo que era moi práctico, cando falaba deses sistemas de asistencia a persoas maiores. Hai o nivel nacional, o nivel regional, o nivel municipal, todos traballando no mismo tema. Entón, temos diversidade, cando falamos de administración, temos diversidade a nivel vertical, os distintos niveis que poden estar traballando no mismo tema con enfoques distintos, entonces é importante ter ese traballar xuntos, para ver onde se poden construir sinerxias e reducir ineficiencias. Pero despois tamén está a variabilidade a nivel horizontal. A Consellería A non ten por que necesariamente estar tan alineada coa Consellería B e, sin embargo, todas para abordar desafíos tan grandes como son os que tratamos aquí, o desafío demográfico e o desafío ambientais ligados ao cambio climático, necesítase a cooperación de distintas áreas temáticas. Entón, é importante, cando falamos incluso dun único actor, ter en conta toda esta variabilidade que pode haber dentro deles. Despois, a participación pública no deseño de políticas é cada vez máis demandado, faise cada vez máis, pero tamén é cada vez máis demandado. Se realmente queremos políticas que sexan máis eficaces, que realmente respondan ás necesidades da xente, necesitamos saber cales son esas necesidades e involucralos no proceso. Tamén axuda moito involucrar a xente para despois a apropiación desa medida, porque se eu participei no deseño dunha medida concreta ou dun proxecto concreto, logo voume sentir máis parte dese proxecto que se me ven imposto, Aínda que sexa imposto con bo criterio e responda a unha necesidade, é importante esa parte da apropiación tamén. E por último, a cooperación.
cooperar entre distinto tipo de axentes é positivo non só nestes proxectos, senón en xeral para a mellora das políticas, porque reforza a resiliencia e tamén fomenta pois, ese espírito emprendedor que é tan necesario para abordar moitos dos desafíos que enfrontamos. Non? E hasta aquí a miña presentación. Aquí, vale, aí estamos, nada, aquí tedes a páxina web, creo que escaneando o QR pois tamén vos debería levar, e aí é onde temos pois, toda a información e os resultados do que fomos alcanzando ata o agora. E ata aquí. Pois moitas gracias aos tres poñentes.